Rompemos antes a conversa que vamos a ter con Lara Méndez, secretaria de Organización e alcaldesa de Lugo, o inicio do mandato, porque pensamos que ia a sair Elena Candia, aínda non o fixo. Bueno, unha situación un pouco tensa agora nesta praza, despois dun pleno que ao final pois saiu como esperaba, non? Con Elena Candia alcaldesa, despois desta moción de censura, apoiada nunha exconsellera do socialista transfuga agora, María Reigosa. A ver, unha situación tensa porque provocaron eles esta situación. O feito de que queira asaltar unha alcaldía que non lle deron as urnas, pois indigna toda unha cidadanía. E hoxe o que se ve aquí é unha inmensa maioría de cidadáns indignados porque intenta arrebatar o que non lle deron as urnas, non? E, polo tanto, creo que Lugo non vai perdonar, Lugo non esquece. No ano 27 a cidadanía decidirá, estou convencida que vai a decidir novamente que quere un alcalde socialista e un goberno progresista para a cidade de Lugo, porque aparte, entre outras cousas, tamén se aproveitou de unha transfuga que puxo o prezo, pero tamén da dor de toda unha cidade pola perda dunha alcaldesa como Paula Alvarellos e pola perda de dous compañeiros, Pablo Permuy e Olga López Recamonde, que hoxe fai un mes que finou. Oxe, o alcalde Miguel Fernández, o alcalde saínte, pois xa expresaba tamén esa dor polo pasamento dos compañeiros. En cambio, Elena Candia non fixo esa mención, pero sí fixo un repaso de todo o desgoberno que ela denunciou aquí en Lugo. Non sei se vostede está de acordo con ese diagnóstico. En absoluto, é dicir, non pode haber desgoberno cando unha cidade se está transformando, cando hai obras, un dá un paseo pola cidade de Lugo, está media cidade levantada, porque se está mellorando infraestructuras, se está mellorando servizos, se está traballando nunha intermodal que o Partido Popular meteu nun caixón, a pesar de estar o proxecto contratado, unhas conexións ferroviarias como nunca tivemos, unhos proxectos que están transformando Lugo e que ademais, o digo a día de hoxe, serán os que en breve esteña poñendo en valor a señora Candia, o goberno e os proxectos do Partido Socialista. E como encaran este próximo ano que queda por diante? Temos as eleccións ano e 2 semanas prácticamente. Como vai ser este ano para o Partido Socialista en Lugo? Bueno, para o Partido Socialista vai a ser igual. Vai a traballar por e para Lugo como levamos facendo durante 27 anos dende o goberno e agora asumiremos pois o noso papel na oposición con rigurosidade, con responsabilidade, con honestidade e sobre todo con boas persoas, porque van a seguir sumando para Lugo, van a seguir pedindo proxectos bons para Lugo e van a facer a labor ahora de control e fiscalización que nos corresponde na oposición, convencida que nun ano teremos novamente a Miguel Fernández como alcalde, porque así o van a decidir os veciños e as veciñas e non unha trásfuga con un mercadeo por parte da señora Candia. E xa para rematar, imagino que é decepción ante María Reigosa por ir nesas listas do PSDG. Que cree que vai acontecer con ela? Pois eso xa non me corresponde a min decir, e non sei que papel lle ten pensado a señora Candia. Un papel que en todo caso ten unha duración que vai a ser dun ano. Despois no ano 27 non a vai a coñecer a esta persoa. O tempo da quita razón se falaremos no ano 27 sobre isto, pero tamén unha persoa que decepcionou en primeiro lugar aos seus compañeiros de corporación, en segundo lugar ao Partido Socialista, porque ele era unha persona que levaba anos militando e, polo tanto, se lle presupón un compromiso, unha ideoloxía e un proxecto en común, é unha decepción a toda unha cidade, porque polos seus intereses persoais vendeu a cidade de Lugo. Pues Lara Méndez, moitas grazas por atendernos. Deixamos, seguir aquí nesta protesta, veremos como está, porque agora vemos unha especie de calma á espera de que saia ou non Elena Candia. Bueno, non sei se salirá pola porta de diante ou pola porta de atrás, como xa saliu, pero que unha alcaldesa que acaba de coller o bastón de mando teña que salir pola porta de atrás ao grito dos veciños e das veciñas que Lugo non a quere, a verdade é que non é un moi bo comezo para a señora Candia. Grazas, Lara.